Sí. Bien, vamos. Bien. Non valen varaos, eh? Asustarme o primeiro. Muy bien. Pues contigo no se puede hablar, hombre. No valen paraos. Sácame eso de ahí, ¿eh? No, ahora se escapa. Bueno. Bueno, primeiro nada. Ala, vamos a salir. Segunda. Míralo, míralo. Peligroso eso, ¿eh? Sí. Marchar de aquí. Persoa non, o digo, animal non grato. No barato. Moi mal, eh? Muy mal, sí, peor. Moi mal, moi mal, moi mal, eh? Ala, que se nos da máis izquierda. No, no vale, no vale. Eso ya es mucha chulería. Si vas a fallar ahora. Saliu así. Tampouco quero que me dixe que era tan fácilmente, Miguel. Empléate. Non vou fallar ahora, vou fallar. Vai dereito, eh. Ya tenemos ganados. Es lo que hay. Saliu así. Gañador Daniel, donde tes a nave aparcada, Daniel? Onde tes a nave? Pensei lá intentando que nos toxos que hai aí, Non é deste mundo, xa vedes. No, no, extraterrestre. Ten que sacar a careta porque No, non é é que deste a mundo. muller teñe moitas guardadas, porque sempre está toda a tarde sin facer un punto, xoga comigo e gáname sempre. E gana sempre. Pois, a revancha. Ainda que quede sin cenar, pero contento. Sí, bueno, teño un foucín, iremos coller, segar un pouco de Segar, moi erva. ben. Xúntate con Reyes, co Sacho. Vale. Teño vos que dicir Di unha algo cousa. porque esto es muy fuerte. Eu deixeille ganar. Yo ya lo sabía. Sabes? Efectivamente. No que me ganara, deixeille ganar. Porque además ayer comeu unha comida dos turcos e parece ser que lle gustou moito. E dixo, esta noite vou repetir igual. Como xa sabía que eu Las obras, eran las obras, no. Pois entonces por eso tuvo que ganar. Pero di a verdade. Coñeceche a Daniel baixando dunha nave. Sí, Nunha nave. espacial. Era meteorito, non? Porque ese home quítale a careta á noite, Sí, porque debaixo ten É de outro planeta, verdad? Paréceche. Paréceche. Pero pincha como os demás, tamén, eh? Ai, o mía que tuve que traer. Un momento, no, ahora vai entrega Corta, de premios. Primeiro, por primeira vez na LNB imos entregar o premio ao palanador ou palanadora máis combativo, que neste aberto foi Marcos. ¡Qué fuerte! ¡Super Pop! Sí, es que... Nada, más palabras porque nada, es que estou encantado de ganar o premio este. Porque é o segundo deporte que se dá despois do ciclismo. Ciclismo de Villalba é das xogadores máis combativos. Muy bien. Moi contento. Que tiveches que facer para levar este premio? Ah, fixen dous ou tres balaos de nada. Ou cuatro, se acaso. E catro. Eliminei a Xosé Rodiño, deixei fora a Xan Rodiño. Que pasará pa historia, eso. Que pasará a historia. E creo que xa... E despois do meu xente, Daniel. Sí, ante Daniel dixen, bueno, tampouco vamos facer todo nun día. E vamos deixar algo Que me está enseñando moito en OVE, todo ese OVE. Sí, ancora xa se acabou a temporada de ouro, pero bueno. Sí, é dicir, participa, vou marcho participa. encantado de Dordo como a Illot a combatividade. ¡Guau! ¡Guau! Ahora premio ganador. Premio gañador. Que foi Daniel. Para seguir coa tradición de burar a Río Torto, de bonito a Foucín. Vai segar ao trigo, cando vai. Bueno, seguiremos logo. Habrá que ir segando, aprender a doblar, eso é peor, doblar. Non sei se teréis leis. Pero bueno. ¿Algo más? ¿Alguien quiere decir algo? Xosé Rodiño Nada. quere dicir algo, creo. A Daniel estas distancias quédanselle cortas, hai que facer as pistas máis grandes. Mucho más grandes. Ele é de 50 metros. Ya lo digo yo siempre, 75. Teño que dicir algo. No, que tu perro es asesino. Teño que dicir algo. Pero no va para el progreso, ¿eh? Pedir perdón polo perro. As disculpas de Perdón polo perro. Niño, niño.